Mil flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Xogo de sombras. Ei! Desculpa, unha carreira ata a charca. Ai, non! Teño as ás demasiado molladas para voar. Ai! Willy, estabas aí. Maia, ai, axúdame, Maia, non podo voar. Teño as ás molladas e vanme coller. Quen te vai coller? As arañas. Willy, entrouche o medo por culpa destas sombras. Ai, ai, Acoupa, Willy. Se cocheu as ases, sácote daqui. Estás a salvo, Willy, en serio. Vivo na pradería e vexo sombras todos os días. Sombras arrepiantes. Ai, aquí, na pradería. Pois sí, pero non fan dano. É arrepiante, voume daqui. Willy, Willy, Willy. Beatriz, viches a Willy? A Willy? Ah, sí, deixo o decote. Voando pola pradería, dormindo a carón da charca, fuxindo da colmea para ir comer mel. Quero dicir, se o viches hai pouco. Oh, desculpa, Maia, non o vin, pero prométoche que vou estar atenta. Grazas, Beatriz. Aquí non hai sombras arrepiantes. Willy, estate buscando Maia. Maia, vin a Willy. Eu tamén. Sabe lo que me gusta deste sitio, Max? Que non hai sombras arrepiantes. Aquí as sombras non dan problemas porque sempre estamos ás escuras. Uai, sabes onde podo botar unha soneca? Sei, ali detrás tes unha morea de terra mol. Uai! Onde? Está ali. Tes que camiñar ás escuras como a min. Ei, pisaches morrado. Sinto, Max. Willy, para! Non hai nada que temer, Willy. As sombras só son sombras. Coitadiño. Un
paxaro! Willy, non son reais, só son sombras. Ves esa sombra? Non che pode dar medo. Sombra arrepiante! Ai, ven por min, ven por min, ven por min! Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ai, non sei que pasou, é que acaban de tirar comigo. Foiche, Willy? Está fuxindo a toda velocidade. Si, danlle medo as sombras. As sombras poden dar medo se non sabes que as causa. Ah, aí está. Se Willy soubese o que causa esas siluetas móviles, non tería tanto medo. E como conseguimos que pare o tempo suficiente para aprenderlo? Mostraremos, yo iso é. Acabo de ter unha idea estupenda. Que vas facer con ese mel? É para un espectáculo que vou dar para Flip. Que non veña a ver, leva unha lambada de mel. Ah, genial! Pero non podo sair da charca. Collerían máis sombras arrepiantes. Pois moi ben. Preparado para velo, Willy? Preparado, Maya! Estamos a piques de comezar. Flip. Este é o conto dunha velliña que lles tiña medo ás sombras. É un día precioso para voar pola pradería. Vaya, esa sombra arrepiante nin sequera era un paxaro, era unha miñoca e unha casca de noz. Oh, vaya, unha araña! Oh, vaya, unha araña! Xa o sabía! Sabía que esas sombras arrepiantes eran falsas. Tampouco era unha araña. Era unha noz verde e unha bolboreta. Chega a hora do gran final, Flip. Entendíase que iso ia ser... Ti non és un dragón furioso. E a min non me dan medo as sombras. Ai, E así remata. Venga, velliña, é la mellor! Esquece o sombra arrepiante! Non me vas roubar o mel! Ja, non es máis que polas e follas. Intentáchelo e podes parecer un par de vespas. Pero non me dan medo as sombras! Ei, Diz, este mel ten un cheiro moi doce. Seguro, Dot. Pero dame que aínda sabe mellor. Ei, veña! Ai, ai. Ai. Maya! Flip! Willy
está finxindo ser a velliña. É un bo actor. Parece que realmente está en perigo. Penso que Willy está en perigo de verdade. Axiña, vamos! Vaya, un dragón feroz. Será mellor que fuxan esas dúas avespas antes de que as ataque. Ei, avespas! Este dragón vai vos esmagar. Un dragón. Que dragón? Dánolo mel, la villa. O teu mel vai ser o noso mel de seguida. Non tes nada que facer contra min, dragón cobarde. Toma isto, e isto. Quen é o seguinte? Doz ou Di? Moi ben, Willy! Moi ben! Sei no. Pregúntome se dice 12 seguirán fuxindo con medo. Non o sei, pero Willy deu-nos asustado facéndolle coxe casa ao dragón. Por certo, onde vai Willy? Non lles teñades medo ás sombras.